Hai preto dun ano empezaban todos os seus quebradeiros de cabeza, o que nun primeiro momento foi algo ilusionante, a compra de varios terreos a carón da súa vivenda no lugar de Graso, na parroquia de Abanqueiro, converteuse logo en pesadelo. E todo provocado pola solicitude dunha licenza municipal para a reconstrucción do muro que delimita as súas propiedades, cun camiño de carro, que sirve de acceso a varias parcelas. Eu teño permiso de cierre da Diputación da Coruña, autorización de Augas de Galicia para a reconstrucción de valado de pedra, informe favorable de estudios do territorio, teño levantamento topográfico verificado por catastro, nas escrituras de compra aparece o valo. Por que estes señores siguen negando a existencia do valo? Un valo que leva aí toda a vida, porque ese valo xa está nos vuelos aéreos que se empezaron a facer de catastro, valo que aparece nas escrituras de compra das propiedades, e a partir de aí, pois, isto xa é un sinsentido. Non, o arquitecto municipal o fixo ese informe polo que uns veciños lle dixeron, ese señor desapareceu deste concello, entonces o técnico que agora ven, que é un servicio externo, que ven un día a semana aquí, el fai, non sei, o que fai no basándose no que ese señor puxo nese momento. A negativa do Concello a darlle autorización para a obra levou a Paz a ter que iniciar unha odisea de trámites e máis gasto. Acusa o Concello de trato discriminatorio, intuindo que a única solución que lle queda ao seu problema estaría nos xulgados. Nos sentimos pisoteados, humillados polo Concello de Boiro, pero completamente humillados, porque cando un técnico se erra ou un político se erra, a súa obligación é rectificar, máxime cando hai toda unha documentación que demostra a existencia do valado, porque isto xa é un tema legal. Nós tuvemos que coller un abogado para defender os nosos dereitos, porque estamos ante un abuso con todas as letras, e que non teñen por donde solucionar isto, a non ser que sea legalmente. Nos, a única solución que nos queda é leválos a un xuzgado. E despois, claro, como veñen as eleccións municipales, o señor alcalde non vai rectificar, porque ten medo a perder votos e a ter problemas cos veciños. Dende o Concello negan calquera trato discriminatorio cara a ela, aludindo aos dous informes desfavorables emitidos polos técnicos municipais, que negan da existencia do muro tradicional, o que lle conlevaría para poder realizar a obra a ter que retranquear 2,5 metros, tal e como recolle o actual pexón.